Tamén na Coruña hai problemas para conciliar a marcha nocturna co descanso dos veciños. Para tentar atallalo, acaban de pór en marcha unha campaña de concienciación. Shhh, este é o teu sinal. É a mensaxe que se pode ver nas rúas das zonas de ocio nocturno da cidade da Coruña para concienciar de que hai que divertirse respectando o dereito ao descanso. Paréceme ben, é unha boa medida, claro que sí. Educación e respeto, é civismo, non? Se alguén non o ten claro, pois bueno, un recordatorio non está mal. Para la xuventude que sale, yo es que ya hace años que non salgo, entonces ya me pilla. Pero sí, puede axudar, sí. Yo creo que sí que podría hacer efecto que la gente pues al final también sea un poco más respetuosa, que una cosa no quita la otra, que puede ser una zona de ocio, pero igualmente también hay que respetar que hay gente que vive que también necesita descanso. Bueno, eu son algo pragmático, non creo que as pegatinas no chan cambien eso, pero bueno, está ben, concienciar a xente, a ver si funciona. Esperemos que sí. Pola zona da Rúa Galera, a contorna do Obelisco ou o Orzán, a campaña esténdese onde hai máis actividade hostaleira e se concentra maior número de persoas. Yo creo que está muy bien, también podrían hacerlo en otras zonas, ¿no? No solo en el centro, para que tenga el privilegio la gente de aquí. Me parece una medida buena para ellos, pero también para otros barrios que tienen los mismos problemas. A iniciativa é froito de meses de diálogo entre o Concello Hostalaría e asociacións veciñais. O obxectivo, acabar cos berros, o consumo de alcohol na rúa e manter limpos os espazos públicos. Porque non facía falta que se puxera eso para non ir gritando, etcétera, etcétera. Si tenemos pues educación, cultura y formación, no hace falta poner ningún cartel, ni ningún adhesivo, ni nada por el estilo. Creo que é máis cuestión de poñer unha zona de ocio, ubicar a todo ocio nun lugar, pero bueno, é complicado. Porque pasalo ben pode ser compatible co descanso da veciñanza, sempre que se faga con respecto.